Os Reis Magos xa están nas Rías Baixas. As súas maxestades percorreron este luns os distintos municipios das nosas comarcas nunha xornada marcada pola chuvia nalgúns puntos e, sobre todo, polo frío. Pero, a pesar diso, a rapazada tivo oportunidade de ver de preto a Melchor, Gaspar e Baltasar nas distintas recepcións ou cabalgatas organizadas tanto esta tarde como pola mañá. Que tal, saúdos nuns minutos? Aquí nas Novas faremos un repaso por algúns deses puntos onde os Reis Magos fixeron hoxe parada aquí nas Rías Baixas. Agora imos cos titulares. Detidos 5 veciños de Boiro no marco da operación Zaguanes contra o tráfico de drogas. A Garda Civil desmantelou 2 puntos de distribución de sustancias estupefacientes no centro de Boiro, relacionados ademais cunha serie de roubos e outras actividades delitivas. Detido un veciño de Pontevedra de 54 anos como presunto autor dun delito de violencia de xénero e malos tratos no ámbito familiar. A intervención da policía local na vivenda da familia produciuse despois da chamada dun cidadán que informaba de que a súa veciña e o seu fillo menor atopábanse refuxiados no seu domicilio. A plataforma do Centro de Saúde de Seixo e Marín presentou hoxe a súa particular carta aos Reis Magos. Ante o Hospital Provincial demandaron a contratación de máis persoal médico para reducir as listaxes de agarda e tamén melloras na sanidade pública. Ribeira avanza na tramitación do futuro polígono industrial. A alcaldesa mantivo un encontro coa conselleira de Economía e Industria para axilizar as xestións para iniciar o proxecto de urbanización. Esta noite que ningún neno quede sen o seu agasallo. En Pontevedra, máis de 400 menores do municipio de ata 14 anos van recibir esta noite de Reis os seus agasallos grazas á campaña solidaria Envolve. O programa funciona grazas á asignación anónima de cartas aos Reis Magos escritas polos nenos e nenas beneficiarios. Os participantes, denominados cómplices, encargáronse de adquirir os agasallos cun límite de 35 euros. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Detidos 5 boirenses no marco da denominada Operación Zaguanes contra o tráfico de drogas. A Garda Civil desmantelou 2 puntos de distribución de sustancias estupefacientes no centro de Boiro, relacionados ademais cunha serie de roubos e outras actividades delitivas. A Garda Civil de Boiro detivo a 5 persoas, 4 homes e unha muller como presuntos autores dun delito contra a saúde pública, outro de branqueo de capitais e un terceiro de pertenza a grupo criminal. A operación Zaguanes, que permitiu desmantelar 2 puntos de venda de droga, iniciouse no verán de 2025, ante o incremento de roubos en comercios e furtos no interior de vehículos, dos que se subtraía calquera tipo de efectos. A detención dunha das autoras destes feitos permitiu avanzar nas pescudas, ao comprobar que a muller se desplazaba ata un domicilio para adquirir sustancias estupefacientes que posteriormente distribuía na súa propia vivenda. Unha vez constatada a presunta realización de actividades ilícitas en ambos os 2 inmobles, a Garda Civil procedeu ao seu rexistro, no que se incautaron de diversas cantidades de droga, 6.300 euros en moeda fraccionada, útiles para o manexo e distribución das sustancias e numerosos enseres procedentes de diversos ilícitos. Estes efectos, xunto cos 5 detidos, foron postos a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión do líder deste grupo criminal. É detido un veciño de Pontevedra de 54 anos como presunto autor dun delito de violencia de xénero e malos tratos no ámbito familiar. Os feitos ocorreron ao mediodía do pasado 31 de decembro. A intervención da policía local na vivenda familiar produciuse despois da chamada dun cidadán que informou de que a súa veciña de 51 anos e o seu fillo menor atopábanse refuxiados no seu domicilio tras sufrir un episodio de malos tratos. Xa no lugar, os axentes entrevistáronse coa víctima que manifestou que a súa parella actual, con quen ten un fillo, padece problemas de adicción ao alcohol, o que deriva nunha situación de violencia psicolóxica e coaccións constantes cara a ela e o menor. No caso do día da detención, o home chegou ebrio ao domicilio e tratou de obrigar a muller a facerlle a cea. Ao negarse, o individuo comezou a berrar e a golpear no mobiliario da vivenda. Así mesmo, a vítima relatou recibir ameazas graves e insultos constantes e revelou que
o menor sufriu ata 2 episodios de violencia física, recibindo bofetóns e patadas nas costas por parte do pai. Nesta situación solicitouse a presenza dunha ambulancia para que tanto a nai como o fillo fosen atendidos polos servizos sanitarios. Os axentes procederon á detención do home pro seu paso a disposición xudicial. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia de xénero e o 016, un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que sí que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Un home de 35 anos resultou ferido en Pontevedra nun dobre accidente de coche rexistrado nesta pasada madrugada deste luns 5 de xaneiro. Ao redor das 5 da madrugada, o vehículo que conducía saíu da vía cando circulaba pola avenida de Montecelo, colidindo contra un farol á altura das instalacións de Príncipe Felipe. Tras este impacto, o turismo chocou novamente contra o muro dunha casa da Rúa Pereiras. Segundo informa a Policía Local, foi necesario instruir dilixencias por influencia de drogas. O conductor, que ademais non contaba con seguro en regra, foi trasladado con prognóstico leve ao Hospital de Montecelo. Accidente dunha embarcación na illa de Arousa. Un veleiro esnafrouse contra o paseo marítimo do Cantiño. O suceso deixou danos materiais, pero non persoas feridas. De feito, nese momento non había ninguén a bordo desa embarcación. Os feitos aconteceron este domingo contra as 8 do serán. Foron varias as persoas que viron a embarcación á valga impactando contra o propio paseo e que chamaron os servizos de emerxencia. Nesas chamadas ao 112, algún deses particulares xa informaba de que non había danos persoais ou estar a embarcación baleira no momento dos feitos. E novos actos vandálicos contra a decoración do Nadal de Vilagarcía. Nesta ocasión, os danos afectaron a bola que adorna o cruce da Rúa do Río con Valentín Viqueira. Utilizando material combustible, alguén fixo 3 buracos na capa de plástico, producindo importantes danos. En días pasados detectáronse outros actos semellantes que afectaron a mobiliario urbano e a elementos ornamentais, incluídas as plantas. Dende o Concello lamentan estes actos e fan un chamamento ao civismo. Apuntan que o que fagan uns poucos non pode danar o esforzo económico e a dedicación do persoal municipal, que a inmensa maioría dos cidadáns e de quen nos visita si respecta e valora. Neste sentido, o Goberno local lembra que, ademais das luces de Nadal, o Concello fai un notable investimento nos xardíns efémeros e na aldea de Nadal. A plataforma do Centro de Saúde de Seixo e Marín presentou hoxe a súa particular carta aos Reis Magos. Ante o Hospital Provincial, os veciños fixeron públicas as súas reclamacións á xerencia da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Entre outras cuestións, demandan a contratación de máis persoal médico para reducir as listaxes de agarda e melloras na sanidade pública. A plataforma do Centro de Saúde de Seixo e Marín presentou a súa particular carta aos Reis Magos reclamando melloras na atención sanitaria. Esta mañá os veciños concentráronse ante o Hospital Provincial, onde rexistraron un escrito coas súas demandas, dirixido ao xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Aquí ás miñas costas hai veciñas e veciños que acumulan esperas en uroloxía de 3 anos. De 3 anos no servicio de uroloxía, de 2 anos no servicio de neuroloxía, de 1 ano no servicio de digestivo. Isto é inconcebible, non se pode dicir que a sanidade pública vai ben cando o que temos son estas listas de espera, mesmo listas de espera para ver os médicos de cabeceira. Na misiva, a plataforma reclama a contratación de máis profesionais para reducir estas listas de agarda e apuntan que os reforzos realizados en Marín ata de agora son insuficientes. No Centro de Saúde de Marín, a día de hoxe, hai listas de agarda para ver a médica ou médico de cabeceira que chegan ás 3 semanas. No Centro de Saúde de Seixo temos 11 días de agarda para ver a nosa médica de cabeceira, pero que podemos falar de fisioterapia, donde hai agardas de moitísimos meses, de saúde mental, donde hai esperas inaceptables. Non pode ser que haxa pacientes a espera de consulta dende outubro do ano pasado que saibamos,
porque a axenda da nutricionista está pechada hasta este 2026 porque só atende 2 días a semana. Outra das súas demandas pasa por rematar coa derivación sistemática de pacientes á sanidade privada. Así acusan a Xunta de engordar estes centros en detrimento do sistema público. Mentre se siguen facendo probas e intervencións na sanidade privada e engordando hospitais como o Quirón Domínguez que temos aquí a nosa beira. Iso non pode ser. Non podemos ter un goberno da Xunta que mira máis para o privado, para o beneficio dos seus amigos en hospitais privados, que para a saúde de todas e todos a través da sanidade pública. Ademais, alertaron dos plans que o Goberno autonómico ten para o Gran Montecelo, lamentando, por exemplo, que o aparcadoiro proxectado pro centro sexa de pago. Non pode ser que o Gran Montecelo vaia polo camiño do Hospital Álvaro Cunqueiro. Non pode ser que haya unha sensibilidade en toda a área sanitaria con milleiros de sinaturas recollidas para que o aparcamento do Gran Montecelo sexa gratuito e que se pechen dun portazo a esa posibilidade dende a Xunta de Galiza. Por todo isto, a plataforma xa advirte que non vai baixar a garda neste 2026. Manterán as movilizacións, comezando coa convocada pro vindeiro 1 de febreiro. Unha gran manifestación en Santiago de Compostela con todas as plataformas galegas, impulsada dende SOS Sanidade Pública. E o BNG apoia as reivindicacións do persoal de limpeza do Hospital do Barbanza que seguen a concentrarse para reclamar a equiparación das condicións laborais e salariais coas das outras compañeiras de outros centros do Sergas. A pesar dos meses de movilizacións, escritos e solicitudes de reunión, a Consellería de Sanidade aínda non recibiu a representantes das traballadoras que tan só reclaman o mesmo salario que no resto da área sanitaria. Dende o BNG instan a Xunta a atender as súas demandas ante o que consideran unha discriminación laboral inxusta e intolerable. Bueno, e a volta da publicidade facemos ese repaso polas distintas recepcións e cabalgatas aos Reis Magos aquí nas nosas comarcas, nas Rías Baixas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta acaba de licitar a rehabilitación integral do CEI Praia Xardín en Boiro por máis d'1 millón de euros. A obra consistirá na mellora do illamento térmico da fachada para unha maior eficiencia enerxética do inmoble, incluindo tamén a renovación da cuberta e da carpintería exterior. Procederase tamén á sustitución da rede de alumeado por luminarias de baixo consumo, así como a instalación de falsos teitos. Xunto con esta actuación, Educación licitou tamén o arranxo do pabillón do IES de Porto do Son, que sufriu o derrube dun muro durante un temporal a principios do pasado ano. A obra, cun investimento de 280.000 euros, permitirá a construción dun peche de case 4 metros de alto con paneis prefabricados de formigón e cuberta de aluminio. Ribeira avanza na tramitación do futuro polígono industrial. A alcaldesa mantivo un encontro coa conselleira de Economía e Industria para axilizar as xestións para iniciar o proxecto de urbanización. Ribeira segue a dar pasos de cara a conseguir un dos principais obxectivos deste mandato, a creación de solo industrial mediante o futuro polígono que promove o Concello. A alcaldesa María San Pedro busca apoios na Xunta de Galicia para axilizar a tramitación deste proxecto estratéxico para o desenvolvemento económico do municipio. Trasladarlle pois a necesidade imperiosa e a axilidade que precisamos para poder sacar adiante o que é o novo polígono industrial de Ribeira, ese chan industrial que do que tanta necesidade temos no noso Concello, xa que pois é coñecido por todos que fai moitos anos que Ribeira non dispón de chan industrial, e a demanda por parte das empresas, do empresariado ribeirense, tamén por empresariado da comarca notoria. Nesa xuntanza estiven acompañada pois de técnicos municipales, tamén do tenente de alcalde Vicente Mariño, e trasladámoslle pois tanto a conselleira como a directora encargada dos polígonos do chan industrial, dos polígonos empresariais, pois esa necesidade. Ademais de presentar o proxecto e dar conta das partidas orzamentarias dispoñibles, os responsables municipais trasladaron á conselleira a alta demanda de chan industrial, coas numerosas empresas interesadas en asentarse en Ribeira. Ali trasladamos o que foi o proxecto, trasladamos as partidas orzamentarias das que dispoñemos, coas que estamos traballando, e tamén pois esa
lista de demandas por parte dos empresarios e empresarias que xa mostraron o seu interese por formar parte dese polígono. A alcaldesa lembrou que todos os terreos para ampliación do polígono son xa de titularidade municipal tras a adquisición das dúas últimas parcelas pertencentes ao termo municipal da Pobra, polo que agardan que ao longo do primeiro semestre do ano comece a materializarse o proxecto. E a Asociación de Empresarios de Ribeira traslada á Federación Galega de Comercio o seu malestar pola exclusión da campaña de bonos Merca na Vila da Deputación da Coruña. Tal e como xa fixeran nun escrito remitido á propia institución provincial, comunican agora á Federación o prexuízo que supuxo para os seus asociados quedar fora desta campaña que é dirixida únicamente a concellos de menos de 20.000 habitantes. Lonxe de opoñerse a este tipo de iniciativas que consideran moi proveitosas para a dinamización do tecido comercial das vilas, demandan que se estenda a todos os concellos en vindeiras edicións. De non ser posible, piden que os bonos se limiten a veciños do propio municipio para evitar que os ribeirenses se despracen a outros concellos da zona a realizar as súas compras en prexuízo do seu propio comercio. E o PSOE de Rianxo pide ao Goberno unha mellora na xestión da recollida e control de animais abandonados. Recolle así as queixas de diversas entidades e asociacións ao respecto de deficiencias no servizo. Facéndose eco das queixas tanto de veciños particulares como de asociacións e protectoras animais, o PSOE de Rianxo demanda ao Executivo que aclare as condicións en que se presta o servizo de recollida e control de animais. Os socialistas exixen o cumprimento da Lei de Benestar Animal e a aplicación estrita dos protocolos de control. O debate ten que ser se estamos cumprindo realmente esa Lei de Benestar Animal e se estamos facendo ben os protocolos de recollida de animais accidentados ou abandonados. Ese debe ser o debate e iso que se lle plantexou. Isto non é unha crispación política, ningún ataque político ao Partido Socialista. Este é un ataque á liberdade de expresión dos veciños e veciñas a que nós lle poñemos voz. E esa debe ser a cuestión que temos que plantexar. E isto pasa porque o Concello non atende as súas demandas, non atende as súas chamadas e temos esa dúda de se está facendo ben ou non ese protocolo e se está cumplindo ou non a Lei de Benestar Animal. Dende o PSOE demandan tamén información sobre a existencia dun concerto con clínicas veterinarias, como acontece noutros concellos, para facilitar o labor das entidades voluntarias que traballan neste eido. Debemos saber se hai un concerto con algunha clínica veterinaria. Debemos saber si se están recibiendo esas chamadas y cómo se está actuando con respecto aos animais abandonados, si hai un registro de colonias felinas, si hai un registro de voluntariado. Es decir, todas esas cuestións que afectan a este servicio, eu creo que teñen que ser conocidas por esta xente que ademais que ten a intención de poder axudar. E o están facendo en outros concellos, porque aquí a nivel administrativo, porque este goberno de Julián Bustelo pues non o está facendo. Os Reis Magos visitaron todos os concellos das comarcas das Rías Baixas. Un dos concellos máis madrugadores foi o de Meis, onde recibiron por todo alto as súas majestades xa pola mañá. Os Reis Magos percorreron o campo da feira dende a Casa de Escudeiro ata o mercado, onde agardaban por eles dúcias de nenos e nenas. Os Reis Magos viven hoxe a súa xornada máis atarefada do ano. As súas majestades, como manda a tradición, percorreron neste 5 de xaneiro todos os concellos das Rías Baixas. No seu itinerario, unha das primeiras paradas foi Meis. Contra unha do mediodía facían a súa aparición no mosteiro. Saíron da Casa de Escudeiro e foron saudando a toda a rapazada ata chegar ao mercado. Os tres do Oriente aseguran que sempre gozan coa súa visita ao municipio. La verdad que muy bien, son niños muy majos, muy educados. A verdad que se portaron moi ben, de con eles, ten unha sonrisa espectacular e moi ben, moi ben. Moi ben, os nenos de Meis sempre se portan moi ben e imoslle levar todos os regalos que nos pediron esta noite. Dúcias de nenos e nenas agardaban polos Reis Magos en Meis, entre nervios e moita expectación por velos tan de preto, a rapazada asegurounos que se portara moi ben este ano. Contáronnos que gozaron moito de poder falar con eles en persoa. Estoy moi nervioso. ¿Por qué? Porque es un día muy especial. Estuve feliz, alegre. Pois que lles iba a pedir se me portei ben. Si me porté bien y si pedí muchos regalos. Con que viñen e todo eso. E claro, nesa conversa aproveitaron para pedirlle aos Reis Magos todo o que xa lle solicitaron por carta. Le pedí un sobre que tiene cromos. Algo de magia. No me acuerdo más. Un Carnivot, una Nerf, pues bastantes muñecos de Harry Potter. Un Lego,
unos zapatos, libros para colorear, ropa y algunos juguetes. Encargos que esta noite repartirán por todo o planeta os Reis Magos, que teñen por diante unha maratoniana madrugada. Muchísimo trabajo. Esperamos que seguimos haciéndolo muchísimos años más. Temos moito traballo, non estamos parados, pero bueno, seremos capaces de realizar todo. Así que os Reis piden á rapazada que lles deixen algo pé da árbore para repoñer forzas. Que nos deixen un pouco de chocolate, un café para coller enerxías para as outras casas, despois algo de beber para os nosos camellos é suficiente. Turrón de chocolate, agua, que sempre está ben. Pues mira, el caldo gallego yo creo que sí, ¿no? Dende hai uns anos, Meis adiantou a recepción aos Reis Magos a mañá para non facela coincidir con actos noutros concellos. Esta idea que iniciamos xa fai 5 anos, que creíamos que era mellor que aquí os Reis chegaran pola mañán e á tarde non podíamos competir con outras cabalgatas moito máis grandes, e a verdade é que resulta moi ben, está resultando moi ben, hoxe o tempo acompaña e, bueno, os Reis de Meis son os máis madrigadores da nosa comarca. Unha cita que se completou cunha intensa festa infantil na que pequenos e maiores gozaron da música dos bailes. Esta fórmula xa levamos repetido varios anos e, bueno, ademais se xuntan que tamén están os nenos e nenas da ludoteca e, bueno, fan moito máis ambiente e, bueno, creo que esta fórmula veu para quedarse. Ao remate, logo de que todos os nenos e nenas recibiran un agasallo, todo o municipio despediu as súas maxestades, desexándolles unha boa noite e facéndolles un obsequio en nome do Concello de Meis. Esta mañá os Reis Magos fixeron tamén parada en Pontevedra por primeira vez no Salón de Plenos da Casa Consistorial. Recibiron a toda a cativada da cidade para recoller os seus desexos de última hora. Milleiros de nenos e nenas agardaron con nervios e ilusión a chegada de Melchor, Gaspar e Baltasar nunha ringleira que se estendeu pola avenida de Montero Ríos. Un a un, os pequenos foron accedendo ao Salón de Plenos para saudar e conseguir unha foto coas súas maxestades. Hinchables, obradoiros e chocolate con churros. Con esta festa recibiu Valga os Reis Magos. Como xa é tradición, as súas maxestades visitaron os arredores do Belén artesanal para poder saudar a rapazada valguesa e recoller as últimas cartas. Melchor, Gaspar e Baltasar non faltaron a súa cita anual coa cativada de Valga. Como xa é tradición, antes da noite máis máxica do ano, as súas maxestades celebraron unha recepción na contorna do Belén artesanal do Concello. Ademais de saudar a todos os nenos e entregarlles os primeiros agasallos da xornada, os Reis Magos aproveitaron para recoller as cartas cos últimos desexos. Esta noite é especial porque é a noite dos soños, das risas, nervios, antes de dormir. Das cartas escritas con cuidado e dos sonhos que se deitan cheos de esperanza. Cada neno e cada nena deste concello gardan no seu corazón un anaquiño de máxica. E iso é o máis valioso que existe. Antes de recibir os máis cativos, os Magos de Oriente visitaron as veciñas centenarias do Concello para felicitarlles a entrada do novo ano e entregarlles tamén un agasallo. Valga converteu esta recepción nunha auténtica festa. Xa dende primeira hora da tarde houbo hinchables, obradoiros e música para facer máis amena a espera dos Reis Magos. Non vos preocupar, unha vez que marchen aquí, a casiña todos, a descansar, cenar, dormir ben, porque seguro que os Reis Magos van ir a todas as casas do noso concello. Xa con Melchor, Gaspar e Baltasar como testemunhas, entregáronse os premios do concurso de decoracións de Nadal e beléns artesanais. Nenos e nenas de Valga, seguir soñando grande, seguir crecendo no imposible, seguir sendo generosos, valentes e vos compañeros. Cada sorriso noso fai que o noso camiño sexa máis curto e máis luminoso. A xornada rematou cunha chocolatada con churros gratuita para todos os asistentes. Os Reis Magos tamén estenderon a súa maxia polo Concello de Ribadumia. Esta tarde encheron de cor, música e animación as rúas da vila cunha cabalgata que serviu para abrir boca de cara a esta noite. Tras percorrer as parroquias dende primeira hora da tarde, as súas maxestades chegaron tamén ao centro urbano. Xa na praza da Casa Consistorial celebrouse a recepción real.
Tamén nos concellos do Barbanza, os Reis Magos deixáronse caer por distintos puntos para saudar os nenos e recoller as súas últimas cartas con esas peticións de última hora. En Ribeira, as súas Maxestades do Oriente percorreron todas as parroquias a bordo do autobús real. Un bus dos anos 50 trasladou a Melchor, Gaspar e Baltasar xunto cos seus paxes polos distintos puntos do percorrido onde os agardaban centos de nenos e nenas ansiosos por saudar os Magos do Oriente. Os pequenos fixéronse fotos con eles e recibiron caramelos para adozar a espera de cara a esta máxica noite. Bueno, pero antes desta xira polos distintos concellos, os Reis Magos chegaron á Deputación de Pontevedra. As súas Maxestades foron recibidos no Pazo Provincial polo Goberno logo da boa acollida que tivera esta iniciativa o ano pasado na súa primeira visita. Ali tamén atenderon os nenos e nenas que se achegaron ata a Deputación para escoitar os seus desexos e recoller as súas cartas. A recepción comezou na escalinata exterior do Pazo Provincial, onde os estaba agardando o vicepresidente Rafa Domínguez e outros representantes do Goberno Provincial. A continuación subiron ao Salón de Plenos para acomodarse e recibir as nenas e nenos que recibiron tamén caramelos e puideron tomar rosca con chocolate. As persoas que se achegaron ao Pazo Provincial tamén puideron gozar da decoración de Nadal, que este ano xira alrededor do lema Un Nadal que saia do noso interior, integrada por especies vexetais autóctonas da provincia. En Pontevedra, máis de 400 menores do municipio de ata 14 anos recibirán esta noite de Reis os seus agasallos grazas á campaña solidaria Envolve. Dende o Concello poñen en valor a resposta da cidadanía. Inscribíronse un total de 472 cómplices dispostos a mercar un agasallo, aínda que finalmente foron necesarias 427 persoas para cubrir a demanda das familias en situación ou risco de exclusión social. O programa Envolve funciona gracias a colaboración desas persoas anónimas que reciben as cartas dos Reis Magos escritas polos nenos e nenas beneficiarios. Os participantes, eses denominados cómplices, encárganse despois de adquirir os agasallos cun límite de gasto de 35 euros e a recomendación de incluir un libro para fomentar a lectura. Foron entregándoos na Casa Azul e dende aquí realizouse o reparto dos paquetes ás familias para garantir que todos os xoguetes estean nos fogares nesta noite máxica. Pois iso, toca ir cedo para a cama esta noite á espera de que cheguen á nosa casa os Reis Magos de Oriente. Pasen unha boa xornada de Reis e aquí estará o vindeiro mércores a miña compañera Alba García para contarlles as novas do día. Como sempre, graciñas por estaren aí. Adeus.